cando... Aí está, falamos da gran protagonista das votacións de onte, esa cabra de Valga, que secou 2 veces no colexio electoral para participar na festa da democracia. Amadeo Rodríguez, que era interventor na mesa, onde pasou todo. Boas tardes. Boas tardes. A ver, que pasou coa cabra? Como remata unha cabra nunha mesa electoral? Pois a verdade é que foi toda unha sorpresa vela entrar pola porta como unha persona máis que viña a votar, toda tranquiliña, mansa, moi ben, a verdade é que foi toda unha sorpresa. Pero viña alguén con ela ou entrou a cabra sola? Non, entrou a cabra sola. A vista está que, polo visto, primeiro, como está a iglesia ali de lado onde estaba a mesa, primeiro sei que entrou na misa, votaron na fora, e depois veu para votar. Entrou ata en 2 ocasións, así que estaba convencida e polo que estamos vendo foi direitiña ás furnas. Sí, a verdade é que ao principio foi un pouco sorpresa, non? É dicir, entraron a cabra pola porta para dentro, os podedes imaginar, non? E depois, bueno, vimos que era mansiña, que era moi boa, pois depois, claro, foi o chiste de empezar a quitar fotos, os compañeros, o dito, nos sorprendeu todo un pouco, quixemos... Hai que decir que as fotos están moi ben, Mira este. Aí está, Toda interesada. Pareceume entender, Amadeo, que antes de ir á mesa electoral fora a misa, non? Sí, foi a misa, por visto. Como moitos galegos e galegas. Primeiro a misa e despois a votar. Efectivamente. A verdade que a nos pasanos eso, que moita xente vai a misa e despois da misa veñen a votar. Entendo que, como interventor, tiveche que intervenir. Ou non? Tampouco. Pouco. A verdade que... Marchou solo? Houve que facer algo? Marchou solo ou que pasa? Non, marchou sola, é dicir, veo, anduvo por ali, volveu a marchar, volveu a vir, anduvo ali pola mesa, aproveitamos o chiste de sacar a foto, e, bueno, despois pasou o que pasou, que foi trending-topic, vamos, en toda España. E non é para menos. Sei que finalmente non conseguiu exercer o seu dereito ao voto e manifestou o seu descontento deixando algún regaliño por ali, non? Que houbo que limpar. Así? Efectivamente. Non sei quen o comentou, pois sí, é verdade. Depois de deixar o regaliño, pois non pode votar, pois deixou ali a súa seña. Pero a día de hoxe esta cabra é a cabra galega máis famosa. Non se sabe aínda de quen é a cabra? Pois a verdade, así como chegou, así marchou. Non supemos de quen era a cabra. Sin decir unhas palabras ni nada. Na, despedeuse, así como entrou, toda mansiña, así marchou tamén toda mansiña. Ti estabas de interventor nunha das mesas electorais, non? Sí, efectivamente. E non houve ninguna incidencia de que faltara un vogal ou un presidente ou tal, foi todo ben? Nada, ali todo ben, todo perfecto. Estaban os suplentes tamén. Os suplentes teñen que ir tamén pola mañá cedo? Sí, ali ás 8 da mañán teñen que estar todos, os suplentes, todos. O suplente tamén ten que ir a que hora hai que ir, pola mañá? Ás 8 da mañán teñen que estar ali. É cedo tamén, de carai, non? Sí, pero é o que cai. Pero bueno, foi todo con normalidade, non? Sí, ali perfecto, todo ben. Bueno, con normalidade... Unha cabra votando. Bueno, ademais de que aparecer unha cabra, que é normal, non é? Supoño que preguntabas, por exemplo, o que pasou en Mallorca, non? Que bueno, pois foron a por café e xa non volveron. Ah, sí? Sí. Sí, dime. Non sabía eso. O sea que en Mallorca foron buscar café os da mesa e xa non volveron. Sí. Marchou a presidenta a tomar un café e non volveu. Non sei que pasa nestes casos, porque claro... Pero o presidente non pode ausentarse un momento, ten que estar sempre ali. Pero non volveu. E tens que facer o peche da mesa. Non, a presidenta pode sentarse, ten dereito a poder sentarse. Agora, claro, con volta. Non se senta un pouco, un dos vocales ten que facer a función dela. Pero, bueno, 5 minutos, 10 minutos como moito. Pero, por exemplo, o presidente, o presidente dunha mesa pode ir comer á casa? Si che dá no tempo, sí. Sí. O vogal non? Sí, a ver... Sí, se van sustituyendo. Se van turnando. A min sei que estamos preocupados por se nos vai tocar na mesa en xullo, como decías antes. A min corríxeme, Amadeo, se me equivoco, xa me tocou de vogal, de presidente, ti arranxaste coa xente para poder ir comer. Tens que ir comer, non? Home, claro. Comer hai que comer. Ali non che van a ter de comer, o único que chames o teléfono che ven a ter a comida ali.
E os máis madrugadores ás veces levan sorpresa porque en algúns puntos tamén aconteceu que algún dos que constituía a mesa se sentiu indisposto e algunha persoa que acudiu a votar a primeira hora para logo ter o domingo libre tocoulle quedar ali sustituindo. Así que isto nunca se sabe, se é bo isto de madrugar. Sí, a vista está que unha de nosas vocales era a segunda vocal, porque a primeira vocal non pudo, por unhas circunstancias o que foran, vamos, non pudo asistir, entonces tuvo que vir a sustituta de vocal. Venga, Amadeo, pois moitísimas grazas por falar con nós e a seguinte cita parece ser que é o 23 de xullo, a ver se aparece a cabra outra vez. Esperamos que non, porque de verdad que levamos desde ayer co tema das fotos da cabra. Normal. Temos mensaxes por todos lados, chamadas, vamos. Foi algo bonito en sí, pero todo. Moitísimas gracias a vos. Unha bonita anécdota dentro da normalidade democrática que houve onte en todo o país. Un abrazo desde Valga. Gracias. Moitas gracias. As fotos son espectaculares. Era ben riquiña, Espectacular a cabra.